Agora? Sí? Agora sí. Vale, pois imos ir comenzando para non irnos do horario. Agora imos asistir a unha das mesas de experiencias de centro sobre lectura e familias, que lectura e familias, supoño que sabedes, é unha convocatoria, é un programa da Asesoría de Bibliotecas relativamente recente, que saiu o ano pasado por primeira vez, e que, bueno, pues, ten esta parte tan interesante de buscar a implicación das familias na biblioteca escolar con todo o que iso supón. Por iso entendemos que hai bastante curiosidade por coñecer experiencias de centros que xa están incorporados ao programa e que están levando a cabo iniciativas diversas para conseguir chegar ata as familias e traelas á biblioteca escolar. Temos a dúas compañeiras que nos van falar das súas experiencias. Primeiro vai empezar Tatiana Pérez Díaz, Tati, que ven do CEI Plurilingüe Antonio Palacios, do Porriño, que é un centro bastante grande. Ela é mestra de Educación Infantil e coordinadora da biblioteca. E este colexio é un centro que está en Plan B desde 2011 e xa forma parte de varios programas da nosa asesoría. Están en Radio na Biblio, están en Biblioteca Creativa, en clubs de lectura e tamén se animaron a entrar en lectura de familias. E a continuación vai falar Lidia Barreiro Felpeto, que ven do IES a Basella de Vilanova de Arousa, que tamén é un centro bastante grande, pero con outras características diferentes, e que é un centro que entrou en Plan B no 2015 e que tamén participou en máis programas da nosa asesoría, Radio na Biblio, está nos clubes de lectura, tamén ten voluntariado. Entón xa lles vou pasar a palabra a elas para ver se podemos ter un pouco de tempo despois para que haxa turno de preguntas ou un pouco de conversa entre nós. Entón, cando queiras, Tati. Hola, son Tati, coordinadora de biblioteca dende a nosa incorporación ao Plan B no 2011. Estamos en Porriño, DIN, pero a nós gustanos decir que o noso centro está nunha zona de Porriño un pouco especial. Aquí hai compañeiros que son da mesma zona que asinten coa cabeza, porque Torneiros, a pesar de estar moi próximo ao centro do Porriño, é unha zona moi diferenciada, está separada do centro do pobo por unha vía do tren, por unha autovía, e ao final Torneiros configúrase, como podedes ver aí, como unha zona independiente que se caracteriza por unha gran concentración de vivenda social, co que eso implica a nivel social, económico, cultural das nosas familias, e ten outra peculiaridade que, limitando co centro, temos un poboado chabolista que acolle pois a un 10% do noso alumnado, alumnado xitano, de etnia xitana portuguesa, que se adican pois ás festas, poñen os seus chiringos e demais. É un alumnado que en moitas ocasións as familias non saben como axudar os seus fillos e fillas na educación e tiñamos que buscar un xeito de achegalos ao centro dunha forma que os motivase e que non fose eso de tes que facer os deberes, tes que poñer de coste os nenos a estudar, pois había que darlles outra posibilidade. É un centro con 300 e pico alumnos, 105 en educación infantil e 260 en educación primaria, pero aquí o que nos importa é as familias que acollemos no centro. Un total de 570 pais, nais, titores legais, todo o que iso implica. Como dicíamos, a nosa biblioteca é unha biblioteca nova, porque estamos nun edificio novo, o noso centro é un centro con 50 anos de historia, pero que trasladáramos de edificio
no ano 2011, entonces pois temos a sorte de ter un edificio novo que pouco a pouco foi incorporándose aos distintos programas da biblioteca escolar e por eso nos dicimos que lectura de familias queda corto na proposta porque o que intentamos foi que non só sexa a lectura, senón que dende o programa aportemos outras cousas que tamén nos aporta a nosa biblioteca escolar, máis alá da lectura, que tamén é unha parte moi importante. O noso proxecto inicial, que comezou o ano pasado, foi Se ti les, eu tamén, porque pensamos que o modelo familiar é o que vai a axudar aos nenos e a nenas a incorporarse tamén á lectura e que vexan a lectura como algo máis alá que o que lles ofrecemos no cole, os libros, as lecturas obrigatorias e demais. Entonces, se animábamos as familias a incorporarse á nosa biblioteca e a resultarnos moito máis fácil o achegamento dos nenos á lectura, co cual, pois, se ti les, eles len, foi o noso lema que pensamos que agora vai corto, que deberíamos cambiálo por algo máis ambicioso. Iniciamos o proxecto implicando tamén aos nenos e ás nenas e pedíndolles que a partir deste lema que nos puxemos como mestres que plantexasen o noso logo da proposta. Empezamos cun logo en blanco e negro o ano pasado, este ano, como os ODS están cobrando moi tanta importancia, pois o alumnado deste ano decidiu darlle unha nova cor e incorporar os ODS, porque a través desta proposta tamén pretendemos o desenvolvemento dos distintos ODS e que as familias tamén estexan implicadas nel. Ao primeiro, penso que facemos todos os bibliotecarios e bibliotecarias cando nos fan unha proposta de calquera tipo e pensar no espazo que imos dedicar a esas familias. Nos decidimos dous espazos que están na entrada do centro. O noso centro ten un hall moi amplo. O primeiro espazo onde temos os xogos é un espazo de doble uso. O empregan os nenos e nenas de transporte cando chegan pola mañán, pero en canto os nenos entran nas aulas, ese espazo sacamos un carriño e transformase tamén no espazo de familias. Ese espazo ás que as familias deixamos que accedan unha vez entran os nenos, poden entrar nas primeiras horas, sempre hai alguén do equipo de biblioteca na biblioteca, a esa primeira hora, entonces intentamos que a biblioteca este aberta para eles o máximo tempo posible cando veñen a buscar os seus nenos, os martes pola tarde nas sesións de titoría e sempre na primeira hora e na última hora hai alguén da biblioteca para poder atender as súas demandas. Entonces, creamos como dous espazos, entonces os nenos tamén o bo que teñen é que como están no medio do centro, os nenos e nenas cando fan os cambios de clase ou pasan, ven as familias ali pois compartindo momentos, lendo ou, bueno, o que toque cada día o que toque. Tamén é unha zona que aproveitamos para poñer as novidades da biblioteca e tamén é unha forma de achegalos a eles, o que a biblioteca lles ofrece aos seus nenos, porque moitas veces temos que pensar que este programa chegou nun momento no que as escolas pasaron 2 anos pechadas, as familias non entraban no centro, máis que para o xusto necesario, as titorías facíanse por videoconferencia, agora foi o ano no que empezamos a abrir o programa permitiunos abrir a escola novamente con unha excusa, porque aínda tiñamos o protocolo COVID activo, entonces era como que as familias podían entrar, pero moi pouco. Entonces isto tamén foi a excusa para que entraran. O máis importante foi crearlles ese espazo, que sentiran que eso era algo seu, que ademais despois co tempo eles foron modificando e pedindo, pois agora queremos este tipo de libros ou queremos este material, entonces fomos cambiando. Plantexamos uns obxectivos que penso que son os obxectivos que temos todos e todas. O primeiro pois foi mellorar o hábito lector e a comprensión lectora dos nosos nenos. Entendíamos que ese proceso pasaba porque as familias participasen nel e colaborasen de algún xeito, porque é a noso talón de Aquiles. A lectura e a comprensión lectora no noso centro, en todas as avaliacións, ten uns resultados regulares.
Entonces pensamos que se implicábamos as familias ia resultar moitísimo máis fácil que os nenos melloraran a súa competencia. Por outro lado, implicalas e involucralas no noso proxecto lector de centro, por suposto no plan anual de lectura, de modo que o que facemos sempre é públicas as lecturas colectivas que se fan, aparte das lecturas individuais, pero que os pais coñezan as lecturas colectivas que imos ler. Por que eleximos eso? Moitas veces os pais preguntan por que esta lectura e non outra? Pois eleximos as bruxas o ano pasado, tivemos algunha familia que... Pero as bruxas, como que non gustaba o título, entonces hubo que dar un pouco de explicación. Pero sí que eles encántalle saber o que están a ler os seus fillos e despois as actividades que iso conleva, como visitas de autores e outras propostas. Outra das nosas obxectivos era que os nenos e as nenas aprecien o libro como algo que se poda presentar en público. Os nenos e nenas elixen outros tipos de ocio, os videoxogos, a televisión, os deportes, pero a lectura, nunha enquisa que fixemos con eles, non era unha opción de ocio para eles, é máis... Cando lles preguntamos a eles non din a lectura como que fago no meu tempo libre, ler. Ler non era unha opción de ocio. Ler era porque o profe me di que teño que ler, a profe me di que teño que ler, pero non era unha opción de ocio, co cual plantexamos este obxectivo. Todos estes obxectivos se favorecen tamén a posibilidade, a través dun obxectivo novo, que implicar as familias a que fagan algún tipo de actividade de lectura no fogar. Que lles pasa aos nosos nenos e nenas? Moitos na súa casa non teñen ningún libro. Ningún. Porque nas súas familias a lectura non é algo que relevante nin importante e moitas familias pensan que a lectura non lles aporta nada, co cual tiñamos que propoñer unha serie de actividades de lectura no fogar, pero ademais tiñamos que proporcionarlles os medios para que o fagan, porque na súa casa non hai libro. Despois nas actividades veredes algunhas propostas. Entendo que este é o obxectivo clave, mellorar o contacto das familias coa escola, máis alá de chamalos para dicirlles o mal que se porta o seu fillo, o pouco que traballa, as notas tan malas que saca, vale? Porque as familias que queríamos achegar ao cole eran a esas. As familias que xa teñen unha preocupación polos seus fillos, non lles fai falta ningún programa, xa veñen eles, xa se ofrecen eles para facer actividades, xa colaboran na lectura, xa os levan a actividades fora do centro, pero estas familias, as nosas familias, necesitaban unha forma de achegarse ao centro amable, máis alá de que os profes lles digamos. E todo iso vai favorecer a creación de lectores e lectoras, que penso que é o obxectivo primordial de todas as nosas bibliotecas, que os nosos nenos e nenas se convertan en lectores e lectoras de todo tipo de textos, pero lectoras e lectores. A partir de aí, o que plantexamos dende o equipo de biblioteca foi unha serie de actividades que axudaran ás familias a chegarse ao centro. A xornada de portas abertas foi o punto de partida. Pensade que foi no ano no que saíamos da pandemia, íamos deixalos entrar no centro. Entonces, esta é deste ano, de outro ano, pero sempre facemos unha xornada de portas abertas. As fotos dese ano tiñan todas máscara, dixemos, imos poñer fotos que non sexan con máscara, pero sí que as familias encántalles. O que facemos agora é facer distintas xornadas de portas abertas ao longo do curso, e non deixala no primeiro curso, porque se só damos unha oportunidade, hai familias que non veñen, pois porque non poden, por disponibilidade. Entonces sí que facemos ao longo do curso 3 xornadas de portas abertas, unha por trimestre, porque tamén eles van vendo como evoluciona a biblioteca ao longo do curso, que propostas novas hai, sempre hai cambios na biblioteca, entonces sí que nos parece moi interesante. Deixalos entrar, que fuchiquen, que miren, que pregunten, pois isto anímaos moitas veces a vir.
O Club de Lectura de Pais e Nais xurde tamén como outra actividade. Penso que todos os que temos lectura e familias plantexamos o Club de Lectura de Nais e Pais, pero o interesante deste Club de Lectura que non xurde de nós, senón que xurde dos clubes de lectura de nenos e nenas. Son os nenos e nenas os que solicitan que os seus pais veñan a ler. Como os enganchamos? Que iso é o difícil, non? Se xa non lles gusta ler, como imos enganchar a esas familias para que veñan a ler? O que fixemos foi convidar as familias aos clubes de lectura dos nenos e nenas. Entonces, as familias veñen a ler cos nenos e nenas no seu club de lectura. Para iso o que fixemos foi sacar tamén a lectura do centro e non só leemos o club de lectura, non só ten as súas reunións no centro, senón que saímos á rúa, a un parque próximo que temos, entonces aí como é máis informal, as familias animáronse a ler. Empezamos lendo a nosa primeira proposta no Club de Lectura foi Agustín Fernández Paz, e no centro limos a Praia da Esperanza, e a partir de aí os nenos propuxeron que as familias lesen Cartas de Inverno, do mesmo autor, pero que era un libro que eles pensaban que para eles era máis complicado, e que foxen os pais e nais os que lles contasen os nenos e nenas algo sobre este libro. Implicáronse moito e despois a partir de aí sí que van saindo outras lecturas e xa vedes, bueno, aquí hai 3 títulos pero podería poñer 7 ou 8 e incluímos lectura literaria, narrativa, poesía, teatro, pero tamén os pais piden eles lecturas máis formativas de cara ao que eles lles interesa sobre a educación dos seus fillos. Entonces, bueno, pues ni rosa ni azul, porque foi un tema que a eles lles interesaba, o da igualdade, como favorecer a igualdade dende a casa e demais, pois foi un título. Pero aquí o que facemos é que eles propoñan o que lles interesa ler en cada momento. Penso que esta é a actividade que máis lles gusta aos nenos e máis lles gusta ás familias, como son as lecturas compartidas. Papás, mamás, nais, avós, irmáns, nos collimos o sentido amplo da palabra familia no sentido amplo, non só mamá e papá, nin mamá, mamá, papá, papá, senón pois se pode vir o avó, ven o avó, se pode vir a avoa, ven a avoa, e se poden vir os veciños do cole do al lado, que ao final tamén son a nosa familia, esa familia que temos que non é familia, pero que nos consideramos familia, porque cando nos visitamos moito nos convertimos en familia, pois nesas cousas tamén o consideramos dentro do noso programa Lectura e Familias, porque entendemos a familia como algo que vai máis alá dos que conviven na nosa casa. Unha das necesidades que temos todos, e penso que estamos todos aquí, é que a xestión da biblioteca, que traballiño dá. Catalogar, colocar, arranxar libros, clasificar, facer expurgo, todo iso dá moito traballo aos equipos de biblioteca e nos consideramos que se incluíamos nas familias nese proxecto, pois que nos quitaban traballo a nós, que ademais elas implicábanse na posta a punto da nosa biblioteca, de modo que buscamos familias colaboradoras que nos axuden no que poden. Entonces, a primeira hora, o que pode ben, se cataloga 2 libros fantásticos, se arranxa 3 que temos no hospital tamén fantástico, se simplemente veñen ali e falan porque traen o café, as pastas a esa hora, xúntanse na biblioteca, e ao final a biblioteca convértese nun espacio de encontro, a veces o traballo non rinde porque dedicámonos a outras cousas, pero sí que eles se sinten implicados, eso nos quita nos moito traballo e facilita a xestión da biblioteca. Os obradoiros encántalles, as familias. Aquí sí que tiramos de obradoiros de todo tipo, de biblioteca creativa, radio na biblio, é dicir, que non só facemos obradoiros de lectura, senón que buscamos que os obradoiros amosen ás familias todos os recursos que temos na biblioteca. Entonces, facemos manualidades, facemos xuntos un maio e cantamos o maio, facemos un obradoiro de baile tradicional e aproveitamos para que buscar información sobre o baile tradicional, e algún papá e mamá ven e nos ensina o punto da muiñeira, ou plantamos unha árbore, o que xurda en función tamén do proxecto que temos no centro. Nas nosas propostas
sempre lecturas, sempre incluímos lecturas para as familias. Todos facemos recomendacións lectoras todos os meses, ou trimestrales, ou anuais, e nos, nas nosas propostas, buscamos tamén facer unhas propostas específicas para familias. As familias reclaman, sobre todo, libros para o meu neno non come, miña nena non durme ben, ou ten pesadelos. Entonces, nese sentido, buscamos libros que nos axuden a que eles entendan como poden colaborar con nós na nosa práctica diaria, que pensamos que é interesante. Facemos tamén todos os anos unha captación de socios, os pais, nais, teñen o seu propio carné de biblioteca, e con isto solucionamos tamén outra demanda que facían as familias, é que o meu neno, a miña nena, sempre trae o mismo libro. Sabedes que moitas veces, eu que estou este ano cos pequenos, os nenos escollen sempre o mesmo libro. E levan 3 semanas seguidas o mesmo libro. E as familias como que, é que sempre trae o mesmo, que podemos facer? Facendo un carné de socio tamén axudamos as familias a que elas escollan lecturas para os seus nenos e nenas. Entonces, eles entran na biblioteca, teñen o seu carné de socios, igual que teñen os seus fillos. Entonces, pois temos o carné de socio, eles poden levar libros para casa, non só de lectura para familias, senón tamén que a veces fan escollas para os seus nenos e nenas, que penso que tamén é interesante. Outra das propostas que nos fixemos para poder achegar ás familias os recursos que temos na nosa biblioteca son as mochilas viaxeiras temáticas. Creamos unha serie de mochilas viaxeiras en función das propostas que nos facían as propias familias, os nenos e incluso os mestres. Penso que aquí hai dous, o carteliño que tedes aí, o cartel que levan dentro, o folletiño que levan dentro, a mochila viaxeira de contos tradicionais, porque era unha demanda que facían os avós e as avoas. Sí, isto o Polo Pepe está moi ben, a Cebra Camila é un libro moi bonito, e Cocorico tamén, pero que os meus netos e os meus fillos non coñecen a Carapuchiña Vermella, nin os Tres Porquiños. Entonces, por demanda das familias, fixemos unha serie de mochilas viaxeiras temáticas. Neste caso, pois unha delas é o dos contos tradicionais. Fixemos tamén unha mochila creativa, na que, ademais de aportar libros, como vedes, que son propios sobre manualidades e demais, incluímos tamén material. Os nosos nenos e nenas non teñen material na casa, cousas tan básicas que temos no cole e na escola e que ás veces tiramos porque teñen mala pinta, pois eles non acceden á súa casa a unha caixa de rotuladores, plastilina, ese tipo de materiais. Entonces, nos creamos unha mochila viaxeira creativa, que lle chamamos a mochila viaxeira creativa, que ademais de levar propostas de manualidades sinxelas, con cartón, material de refugallo e outras cousas que les poden atopar na casa, inclúe tamén eses outros materiais que sabemos que os nenos e nenas de torneiros non dispoñen na súa casa. Dentro desas mochilas tamén fixemos unha mochila de robótica. Moita xente decía: e ides mandar un escornabot para casa? Pois sí, mandamos o escornabot para casa, e se estropea, pois xa o arranxaremos. Non se estropean nunca. As familias e os nenos que os levan soen ser moi cuidadosos con ese material que levan da biblioteca. É unha das aprendizaxes que tamén queremos fomentar, que os nenos e nenas valoren todo ese que lles aportamos. Temos outra mochila viaxeira de xogos de mesa, para distintas edades. Entonces, tamén invitamos as familias a xogar cos nenos, a eses xogos nos que xogamos no cole, dende un parchís ou unha oca ata outro tipo de xogos máis complicados. Sí, acabo, é a última. Outra das opcións, das cousas que facemos sempre é facer publicidade da programación cultural que hai no noso pobo. As familias non teñen que ir a Vigo, nin teñen que ir a Pontevedra a disfrutar da programación cultural. Entonces, pensamos que se eles se achegan a ver unha obra de teatro que ofrecen no Concello do Porriño, pois é fantástico, aí sí que poden chegar. Isto penso que tamén é moi interesante, a forma de achegarse
aos libros, moitas familias tamén empezan a mercar libros, a interesarse polos libros, entonces buscamos a colaboración das nosas librerías, que sempre están aí dispostas a colaborar, dende seres socio da AMPA teñen uns descontos bastante interesantes nas librerías, recollen cada mes as nosas propostas de lecturas para poder ofertar tamén eles cando unha familia vai buscando un libro, pois que tiren do que nos ofrecemos. Penso que son moitas cousas que seguro que todos facedes nos vosos coles, que está todo inventado, pero o que sí que está claro que a participación neste programa nos facilitounos moito o achegamento das familias á escola, pois máis alá de vir a escoitar a titoría do mestre e da mestra, e que eles están moito máis implicados no que pasa no cole, na biblioteca e demais. Grazas. Creo que xa teñen que cargar. Bueno, hola, eu son Lidia, veño do IES a Basella de Vilanova. Escoita, ai. A ver, escoitas agora. Ui, sei. Escoitase. Son Lidia, hola, escoitase. Non, aí ven o técnico. Se non poñemos o meu, que eu xa pouco vou decir. Hola. Hola, escoitase agora? Sí. No? Ahora sí, vale. Bueno, menos mal. Bueno, pois o que estaba dicindo, que eu son Lidia e veño do IES a Basella, que está en Vilanova de Arousa. Antes de ver a presentación, así falando un pouco da nosa experiencia, gustaríame reflexionar así un pouquiño sobre este tema, este programa, non? Entón, bueno, vou ler así unhas liñas. Segundo as liñas educativas xerais dos últimos anos, incluindo aquí as bibliotecas escolares, hai unha tendencia a implicar a toda a comunidade educativa no proceso de formación do alumnado dos centros de secundaria. Na primaria, debido a diferentes factores, a implicación sempre foi moito maior, non? Desde o principio. Bueno, e este é un procedimento positivo que redunda en beneficio de todos os participantes. Así como o voluntariado das bibliotecas escolares fai alumnado a xente activo das mesmas, programas como este, o de lectura de familias, logran algo semellante, ábrenlle as portas ás familias, a unha colaboración activa das mesmas na educación e formación das fillas, dos fillos, dos titorandos. E é moi importante que as bibliotecas escolares, que as escolas, sexan lugares abertos ao intercambio de información, de sabedoría, de cultura, de xeito que esta cooperación entre todos os membros acabe creando un sentimento de comunidade, non? Trátase de crear comunidade, que favorece o desenvolvemento académico e psicoemocional do alumnado, ao final. E, en definitiva, enriquecenos a todas e a todos, non? Así que é unha boa cousa que as políticas educativas invirtan na procura deste obxectivo, e, aínda que hai moito que andar, pois estamos nese camiño, non? Estamos nese camiño. Bueno, vou falar así un pouco iso da experiencia nosa. Primeiro, bueno, o índice, falo aí un pouco da contextualización, da importancia do programa, do punto de partida no centro, de como desenvolvemos lectura e familias na Basella e, por último, unha perspectiva de futuro, non? Así, falando do que se pode facer, do que nos agarda no futuro. E, en canto á contextualización, pois, douvos así algúns datos da contorna e do centro. O IES a Basella, pois eso, está na comarca do Salnés, non? En Vilanova de Arousa. E o alumnado provén principalmente de dous concellos, que son Vilanova e a Illa de Arousa. Un contorno urbano, semiurbano e tamén rural, porque o concello de Vilanova é moi grande en extensión e abarca tamén unha zona rural, non? E iso, está todo enmarcado dentro da comarca do Salnés. Conta con 383 alumnos, 51 traballadoras e traballadores entre profesorado e persoal non docente. E logo, pois, algo que temos que aproveitar tamén para programas como este é
entender un pouco a sensibilidade que hai cultural ou artística, non? Nese lugar que sempre hai, pois aquí neste caso temos, por exemplo, a figura de Valle Inclán, non? Está o Museo de Valle Inclán ou dos irmáns Camba. Entón, tamén son factores a ter en conta, non? A hora de elaborar así os proxectos educativos de centro. Despois, en canto á importancia do programa de lectura de familias, falo primeiro así dos obxectivos, que son un pouco os que están marcados no programa, que son a participación das familias, nas actividades da biblioteca, claro, a formación en experiencias de lectura e tamén de traballo cos medios de comunicación, algo moi importante hoxe en día, a educación nese sentido. E logo unha proposta de organización de actividades na biblioteca, de xeito que as familias pasen a ter un papel máis activo, que iso tamén motiva as familias e motiva o alumnado. Se participamos máis, non temos a escola como unha cousa allea, sino como algo que é de todos, aberto. Entón, o quinto punto dos obxectivos, implicación das familias na educación lectora do alumnado, lectora e en xeral, non? E despois, esos logros que se queren acadar cumplindo eses obxectivos, o fomento do diálogo entre a comunidade escolar, creación dunhas redes colaborativas para todas as áreas, non só o espazo físico da biblioteca, sino en xeral, faladoiros que teñan que ver con asuntos científicos ou con temas literarios ou culturais ou experiencias de vida, todo suma, non? E despois, o punto 3, o que falaba antes, que me parece moi importante, o de crear sentimento de comunidade, que non se vexa a escola como unha cousa allea e pechada, sino abrila, non? E isto repercute positivamente no desenvolvemento académico e psicoemocional do alumnado, ao final, non? E, por último, a mellora da competencia lectora do alumnado e das familias. E hai familias, o que comentaba a Tati, non son só as nais e pais, non? Viven máis xente con eses rapaces, ou mellor nas casas, ou teñen familiares, non? Que están en contacto moi estreito con eles, entón, aí, incidir aí. E despois, o punto de partida, como estou falando dos centros de secundaria, principalmente, o inicio, na Basella, como en todos os centros, é que hai, sobre todo, unha comunicación unidireccional, sobre todo, non? Agás nas citas de titoría ou de consello escolar, que aí sí que hai un diálogo, normalmente é como información do centro cara ás familias, non? Non ao revés, non hai retroalimentación. Entón, penso que é importante, cambiar un pouco isto, abrir novas vías, non? Entón, as canles tradicionais, son as citas de titoría, o consello escolar, a AMPA, o uso de avalar móvil, as páxinas web do centro, concursos literarios. Entón, que é o que se pretende coa posta en marcha do programa? Establecer ese diálogo que favorece a implicación das familias. E iso creo que é algo básico que ten que estar aí, non? Esa idea. A biblioteca escolar, como eixe vertebrador das actividades do centro, xoga un papel fundamental neste obxectivo, non? De abrir a biblioteca e, polo tanto, a escola a colaboración das familias. Aquí hai algunhas actividades que foron desenvolvidas no curso pasado e neste, despois irei falando un pouco de cada unha delas, se dá tempo, o que comentaba tamén Tati, a importancia dos clubs de lectura, que aquí chamamos de club de lectura de adultos e adultas, porque tamén hai traballadoras e traballadores do centro, e pode estar un avó, unha tía, non ten por que ser solamente a nai ou o pai, ou tutorando. Despois, a escola de familias, facer charlas cada trimestre, temas que lle interese ás familias. O concurso de relato curto, que xa leva anos facéndose, que está patrocinado pola AMPA. Despois, faladoiros, mesas redondas, non sei, un rapaz ten a súa nai traballa en, non sei, estou pensando en Vilanova, por exemplo, nunha batea e quere vir a explicar, a ver, como funciona unha batea, que veña e explique aos rapaces, claro, que saiba medianamente, non? Como explicarse nese sentido, e así é un xeito de colaborar e facela partícipe, non? Da educación dos fillos tamén.
E despois o préstamo, que é o ordinario tamén, que se fai a través do carné, bueno, do número do alumnado, e o especial das vacacións. Os expositores, tamén comentaba a Tati, non? Temos expositores nos corredores e na sala de reunións, onde son as citorías, aí tamén puxemos andéis e expositores con libros. Bueno, ainda nos falta poñer así algún máis directo, non? Con cartéis máis directo, para que cando haxa esa reunión co profesor, o profesora e a familia, que vexan que poden levar eses libros, non? Que sean accesibles. E logo o proxecto de libros a solta, logo explico que é, actividades incluídas nas programacións, porque nós, como profesoras e profesores, podemos incluir nas nosas programacións actividades que teñan que ver coa lectura e as familias, non? Logo vemos un exemplo aí. Colaboración con outros centros educativos, en institucións, asociacións, etc. E logo a escolla de libros, que tamén as familias participen na escolla de libros para o centro, non? O que falaba do papel activo das familias. Club de lectura, pois, é unha xuntanza que se fai unha vez cada trimestre, como mínimo, non? Fora do horario escolar. E entón, bueno, pois intentamos facela así unha cousa agradable, unha charla agradable, non ten que ser aí, pois, algo de intelectuais falando, non, o sea, unha cousa que sexa accesible ás familias, non? Que sexa agradable, levamos así tamén, pois, cosas de, pois eso, de pinchos ou tal, o que sexa, non? Para facelo máis ameno, e a verdade é que está resultando moi placentera e moi ben, nos gustanos a todas e a todos, non? Bueno, teño aí algúns libros, logo se me dá tempo, por exemplo, os últimos que propuxemos de Andrea Camilleri, Kilómetro 123, agora imos ler o de Rewind de Juan Tallón, e algúns dos libros, por exemplo, un deles, La chica salvaje de Delia Owen, foi proposto por unha nai, entón hai que escoitar as familias tamén, non? E despois, ás veces, se hai moitas propostas, pois Diego, que é o noso conserxe, o que leva o grupo de correos. E entón aí di cales son as propostas e vótase cal é a proposta máis interesante, non? O sea, implicación. Logo a Escola de Familias, bueno, Escola de Nais e Pais, chamase, non? Tradicionalmente, pois aquí no curso pasado fixemos estas que son a de hábitos alimenticios, tamén preguntando ás familias. Aproveitamos, por exemplo, o Club de Lectura para preguntarle ás familias, a ver, que temas vos interesan para falar, non? Hábitos alimenticios saudables, a educación sexual na escola, unha asignatura pendente, por exemplo, por que entrar nunha librería en familia, organizada por unha librería de aquí de Santiago. E despois, neste curso, fíxose no noso salón de actos pois esta charla sobre igualdade contra a violencia de xénero, que realmente era das ENAPAS, o sea, do outro IES do povo, non? Entón, tamén colaborar con outros centros, non? Pedir o noso salón de actos, porque era, bueno, tiña máis capacidade, pois aproveitar iso, e a verdade é que foi moita xente, e na seguinte, na de regulación emocional, foi moi interesante con Belén Montesa e Carlos Permui, que tamén fan obradoiros nalgúns centros, pois houbo moita xente porque desde a pandemia, digamos, que o problema da saúde mental preocupa moitas familias, non? Entón, a todos nós, vamos. Entón, pois, tamén tivo moi boa acollida, porque ás veces a Escola de Nais e Pais, supoño que vos pasa a vos, loitamos contra iso, non? Que ás veces os horarios laborais ou non haber unha inercia de actividades fai que non veña moita xente en algunhas das charlas, non? Entón, como faz? Pois, bueno, se mantes ese contacto, non? Se tes ese contacto, se preguntas ás familias, quizáis é máis fácil crear eses hábitos, non? E despois, o concurso de relato curto, patrocinado pola AMPA, pois eso, que se fai no Día do Libro e no Día das Letras Galegas. E entón, abarca todas as linguas, non? Que se dan. Lingua galega, castelá, inglesa e francesa. Son as 4 modalidades e estas 3 categorías, o sea, poden concursar en ESO, primeiro ciclo, segundo ciclo e bacharelato. E, bueno, queremos darlle cada vez máis importancia a isto, por eso, por valorar a aportación das familias na educación do alumnado, non? Os faladoiros, mesas redondas, o que dicía, pois tivemos, por exemplo, ano pasado de Antón, que é deseñador, que era amigo dunha familia, dunha alumna,
e estívonos falando da súa, bueno, de como el empezou a ler a partir da narración oral, de como o seu avó lle contaba contos, tal, trouxonos unhas suxerencias lectoras, e despois, por exemplo, esta mesa redonda que aparece aí, Redes Lectoras Wattpad, esta realmente, ao final, foi para o alumnado, non é que viñeran as familias, pero tamén sería interesante que viñeran para saber os hábitos lectores dos seus fillos tamén, esas novas redes que hai como Wattpad. E despois, o que falábamos antes, do préstamo ordinario e especial, realmente o máis utilizado polas familias é o das vacacións de verán e de Nadal, sobre todo as de verán. Pois eso, que levan para casa a partir do usuario dos fillos, pois poden levar lecturas. O de libros a solta, pois non sei se coñeceres o de Book Crossing, pois é un pouco a galega e na biblioteca, o sea, é o mesmo, libros libres, chámanlle, quero dicir, isto non inventamos nós, isto son cousas que recollimos de outros centros e outras experiencias. Libros a solta, en que consiste? Pois eso, temos un espazo no corredor, na planta de abaixo, no que podes deixar calquera libremente o libro que queira cando queira. Bueno, a ver, que vexa que se poida usar nese contexto, que poida ser collido nese contexto. Entón, un familiar, un profesor, un alumno pode deixar aí o seu libro e calquera o pode coller sin dar explicación a ninguén. Isto agora está funcionando, temos que potencialo para as familias porque sobre todo está funcionando para o alumnado. O sea, o alumnado é o que máis colle, E sobre todo colle, non deixa tanto, colle. Somos os profesores os que deixamos máis, pero bueno, a ver se imos cambiando esas tendencias, Pero sí que collen libros, Se deixas algo, eu teño comprobado que deixo algún a primeira hora, plas, no recreo xa non está. O sea que sí que os collen. Despois, o que decía antes, actividades incluídas nas programacións. Bueno, esta, por exemplo, eu dou clase de lingua castelá, unha tarefa que tamén non a inventei eu, o sea, chama Selecciones de Vida, e entón, pois, que entrevistan algún familiar na casa e pola aula virtual, como tarefa, pois envían esa entrevista cunha foto, se queren ou non. Tamén poden facer un podcast con isto, poden facer unha entrevista grabada, non o fixemos desta vez, por exemplo, pero poderían facelo. E é moi bonito, porque eles falan cos familiares, teñen que ser maiores da idade de seus pais, de xeracións maiores, esa era a idea. Saíron cousas moi interesantes, que logo podes aproveitar, se no centro hai revistas ou hai, non sei, blogs, para colgalo aí tamén, o resultado. E despois, pois, colaboración con institucións, asociacións, os outros centros educativos da comarca, nas datas sinaladas, por exemplo, esa foto é do 25N, no Concello, estaban os pais, estaban os centros escolares da vila. Entón, todo iso é moi importante para crear comunidade, o que estamos dicindo. E a escolla de libros, a min pareceme moi interesante, se podedes facer esta actividade, que é que quedamos coas familias, claro, moitas delas son do Club de Lectura, e entón imos, neste caso, fomos á librería Nobel, que está ali en Vilanova, nunha xornada pola tarde, a escoller eles libros, E entón estamos ali, pasamos a tarde e tal, e é unha actividade, non sei, moi bonita, e aí tedes os resultados, e foron os libros que escolleron, a maioría están enfocados ao alumnado, de feito, os que escolleron ao final, Entón, pois eso, valorar esa implicación das familias tamén, que tamén se pode facer cos rapaces, o mesmo, nos clubs de lectura, leválos e tal. Entón, actividades que temos pensadas para este trimestre, bueno, a ver se damos feito. Un xantar conxunto, hai que aproveitar tamén as oportunidades que dan así os cursos, do Club de Lectura, o Club de Lectura seguinte, que é o de Rewind, o de Juan Tallón, ese libro, ímolo facer nun xantar e cun profesorado que ven de Valladolid polo proxecto de observación. E entón, eles tamén están mirando o que facemos e aproveitamos para, nunha reunión así distendida, falar de literatura tamén, E despois, actividades do Día do Libro, que decía antes do concurso,
E esta outra actividade que se chama Un libro especial para min, que consiste simplemente en que as familias envíen unha foto co seu libro preferido e que expliquen nun texto breve de 1 ou 3 líneas por que escolleron ese libro, ou por que lles marcou, ou poden sair a cara deles ou non. Bueno, simplemente iso, para logo facer unha presentación con todas esas fotos. Xa é un xeito sinxelo de implicar as familias e de que vexan que forman parte do noso tamén. E logo o concurso de relato curto, obradoiros, sí, imos ter un, tamén aproveitamos aquí que estamos no programa de radio na escola para montar este obradoiro coas familias, de narración oral, con Soledad Felloza, por exemplo. E despois, a ver se damos feito esta mesa redonda de turistificación e xentrificación, que foi un dos temas do outro programa de 21 días co galego e máis, no que estábamos. Quedaron cousas aí pendentes, entón dixemos, isto temos que aproveitalo para facer algo máis, a ver se damos feito esa mesa redonda, aberta ás familias tamén. E logo, de novo, a escolla de libros, que comentaba antes. Outras actividades posibles? Pois a xornada de portas abertas que vos facedes, a min pareceme interesantísimo iso, a principio de curso, que nós non a fixemos, é unha tarefa pendente. Creación dunha comisión da biblioteca a través do Consello Escolar, tamén estaría ben, un grupo de persoas, bueno, si se dá que haxa persoas que lle interese o tema, pois que formen parte desa comisión. E isto falámoslo ano pasado, o de... bueno, non, perdón, xa me saltei. Sí, crear roteiros histórico-literarios, bueno, por exemplo, coa figura de Valle Inclán, facer algún roteiro histórico-literario e científicos, pensábamos aunar as dúas cousas. E despois, préstamos, marcar unha hora fixa de préstamo para familias no horario da biblioteca escolar, e logo, creo que esta actividade creo que ata bien aquí nalgúna experiencia, a de house tour polas casas para coñecer os gustos lectores das familias. Bueno, aquí quería dicir que outra das actividades sí, que pensábamos era a de facer unha, que nos encantaría, unha excursión para coñecer as bibliotecas municipais da contorna, coas familias, ir unha tarde de excursión, final do curso, de excursión, non sei, ir á Biblioteca do Grove, a de Cambados, e coñecer esas bibliotecas, tamén con eles, coas familias. Entón, o éxito do programa fundamentase no diálogo constante coas familias sobre lectura e educación. Outros factores para ter resultados favorables pois é eso, continuar ao longo dos cursos coas actividades que funcionen ben, as que funcionen ben, deixámolas e seguímolas facendo, crear esa rutina. Fomentar hábitos de cooperación coas familias que xeren outros futuros. Unha cousa logo leva a outra, unha colaboración leva a outra. Implicar as familias nos labores creativos e organizativos, o papel máis activo que decía, pois iso, como voluntarios da biblioteca, por exemplo, apoiando na biblioteca o préstamo e demais. E logo difundir o que se fai empregando diversas canles. Sí, xa sabemos desas que son a páxina web, o avalar móvil, pero as redes sociais, gusten ou non nos gusten, as familias as utilizan e algunhas son casi a tempo real. Entón, ese potencial tamén temos que aproveitalo, Instagram, Twitter e demais. E, bueno, isto de todo. Moitas gracias pola vosa atención. Bon, pois, como temos tempo para algunha preguntiña, non sei se alguén ten algunha cuestión por aí. A verdade é que non sei se hai micro de sala. Inspección nunca puxo ningún problema. A miña experiencia con inspección, que é algo que sempre parece que temos moito medo. Eu son a xefa de estudios no centro e levo bastantes anos en eso.
Inspección nunca pon ningún problema se as cousas están xustificadas. As familias teñen o seu espacio, entonces, independentemente de que a biblioteca está aberta para elas, pois sí que teñen un espacio propio e aínda que haxa familias que estén colaborando con nós, están sentados nun ordenador igual que podemos estar nós catalogando ou teñen o seu espazo na biblioteca e moitas veces conviven 2, 3, 4 pais cun grupo de alumnos que van a facer o seu préstamo, a súa lectura e incluso colaboran con eles. Claro, tampouco, o certo tampouco é que veña un grupo de 20 pais nais. O que facemos é que as familias te din, pois mira, mañán podo vir, eles mesmos crearon un grupo, o grupo que colabora sempre crean un grupo, mañán vou eu, pasado vestí. Entonces, tampouco temos problemas nese sentido. Somos un cole grande con case 400 alumnos e alumnas. Digo que ás veces cando vimos aquí as xornadas poñen propostas de coles pequeniños, nos decimos, bueno, pero iso non se pode facer un cole grande. O non sei un cole grande, sí, entran e saen, a persoa que está de garda a primeira hora, que nós temos unha garda de conserxería, de estar ali na entrada, pois controla un pouquiño, e sempre está alguén do equipo de biblioteca de garda na primeira hora, entonces tamén axuda un pouquiño a dinamizar ese momento. Sí, sí, creamos na entrada da biblioteca, bueno, xa no corredor fora temos un armario que é o deles. Aí están as mochilas viaxeiras temáticas que eles poden, se están libres, chegan, está libre, poden levala, hai algunhas que teñen como lista de espera, entonces a través do, como decía Lidia, a través das redes sociais que ao final a nós é o que mellor nos funciona, os mensaxes directas de Instagram é o que mellor funciona coas familias, moito que nos pese, fan a solicitude por aí e xa está. E o estante está ali á súa disposición. A colección vai aumentando a medida que eles tamén van pedindo. Empezamos con moi pouquiña cousa e agora, bueno, imos medrando. Sí, pois é un... Vale. E nós temos o sistema de mochilas viaxeiras tradicional que temos todos, a mochiliña vermella que vai e ven todas as semanas, pero aparte de esas mochilas hai outras mochilas temáticas que temos, pois, a de contos, a de xogos. Este ano creamos 3 mochilas viaxeiras de estimulación da linguaxe, que é unha das tamén necesidades que temos no centro. Entonces, coa colaboración dos mestres de AL, creamos unhas mochilas viaxeiras de estimulación da linguaxe. Entonces, ou os mestres publicitan esas mochilas cando unha familia ven e que meu neno non come, o que meu neno non durme, o que meu neno se publicitan, as familias poden collelas se están libres ali no andel, apúntase quen a leva ou senón a solicitan a través do correo da biblioteca ou son independentes. Sí. Aí vai a demanda. En principio era unha semana, pero hai familias, por exemplo, a mochila creativa que ten moita proposta, pois ten máis demanda, queren máis tempo. Entón, o que fixemos foi duplicalas. En lugar de ter unha mochila creativa, pois temos 3. Esa nunca está. E a da estimulación da linguaxe está tendo moi bons resultados tamén. Sabe moito tamén.
compañeiro de Torneiros, temos un proxecto este ano os coles de Torneiros, aquí estamos a representación deles, un proxecto de pilotaxe DUA no que os 3 centros de primaria, os 2 centros de primaria e o Centro de Educación Especial organizámonos todos os meses, mantemos reunións e actividades conxuntas na que participan os 3 centros, fixemos un obradoiro de cómic fai pouco, ele e os seus alumnos visítanos todos os xoves, participan e colaboran coa nosa biblioteca e teñen o seu carné de biblioteca tamén, eles fan os seus préstamos, entonces, grazas a eles por deixarnos compartir con eles todas esas experiencias que son moi enriquecedoras. Grazas. Bon, eu quero agradecerlle as dúas, súmome os parabéns que xurdían por aí, a verdade é que tedes toda a miña admiración e moitas grazas por estar aquí connosco e explicarnos as vosas experiencias. E agora movémonos para a sala grande. Vale, graciñas.